O director xeral de Emerxencias e Interior, Luís Menor, foi o encargado de inaugurar xunto co alcalde da localidade, Manuel Ruiz, esta primeira xornada da Semana de Prevención de Incendios, organizada polo Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña. Trátase dunha iniciativa de ámbito nacional que se celebra simultáneamente en diversas localidades de toda España. Manifestaros el compromiso que desde el consorcio mantenemos con este tipo de actuaciones y que seguiremos peleando por ellos y tratando de llegar a todos los rincones en nuestro caso, de la geografía de la provincia de La Coruña, pero me consta que a nivel autonómico se está trabajando en la misma línea y para el año que viene seguramente seamos todos los consorcios, los 4 consorcios de la comunidad autónoma, además de algún parque local más, los que pongamos en valor jornadas deste tipo. Na súa intervención, o director xeral de Emerxencias e Interior tamén destacou a importancia de sensibilizar a toda a sociedade, principalmente os escolares e as persoas maiores, de que a prevención é un elemento esencial para evitar que ocorran sinistros como o caso dos incendios no fogar. Toda a poboación debemos estar o mellor preparada posible para saber onde están os riscos e toda a poboación debemos estar mellor preparada posible para saber como temos que reaccionar nós, a quen temos que acudir, a quen temos que axudar e a quen temos que obedecer no caso dunha intervención. Por iso, efectivamente, esta xornada é unha xornada absolutamente importante, absolutamente capital para conseguir este obxectivo. A xornada, que terá continuidade mañá martes en Boiro, completouse con diversas actividades paralelas para escolares e público en xeral, nas que se incluíron exposicións de vehículos dos corpos de emerxencias, charlas, vídeos e demostracións na Praza do Centenario e tamén na antiga Carpa do Mercado.